Despois de toda a polémica xurdida o pasado ano, a Mancomunidade do Salnés volve a traballar con normalidade. O ente comarcal convocou para hoxe o primeiro pleno deste ano, unha sesión na que se votarán 6 puntos, entre os que destacan a subida das dietas para as asistencias a pleno. Consideramos que era idóneo, as dietas que estábamos percibindo eran 40 euros, que as deduccións quedaban en 30 e pico, considerábamos que algo que quedaba atrás, estaban desde o ano 90 e tanto sin actualizar, e a subimos a 60 euros por asistencia a plenos e 100 euros a presidencia. É a proposta que levaremos hoxe ao pleno e se someterá a votación dos membros da Mancomunidade e dos representantes dos distintos concellos. Outro dos puntos a tratar é a toma de posesión dos membros do Partido Popular. É posible que os populares volvan ao ente comarcal. O segundo punto é a toma de posesión de novos representantes que ainda non tomaron posesión na Mancomunidade do Salnés, e polo que sei hoxe, a través dos medios de comunicación, sí que vai haber hoxe xente que vai a tomar posesión. O acabo de ler no medio de comunicación e eu non podo máis que estar contenta e o que estábamos desexando. A presidenta considera que o regreso dos populares sería importante para que a Mancomunidade traballe en conxunto. Sempre dixemos a Mancomunidade é unha asociación voluntaria de municipios que compartimos moitos obxectivos común, moitos servizos en común, e que temos un obxectivo claro, todos xuntos, non? E xuntas. Entonces, esta situación non tiña para min moito sentido. Sempre, desde o primeiro día, dixen que tendía a man o Partido Popular para que volvese a formar parte da Mancomunidade o antes posible, e agora, 2 meses despois, ou un mes e pico despois o fan, e a verdade é que non podo máis que estar contenta, porque isto é o sentido da Mancomunidade, que estemos todos arribando o ombro. Na sesión de hoxe tamén se creará e se compoñerá a nova Comisión Especial de Contas. E nela van a estar representados de forma proporcional todos os grupos que formamos parte da Mancomunidade, incluso os que teñen unha representación minoritaria. É para dar participación a todos e a todas, e máis ou menos é o que se viña facendo, que cambia a proporción. Obviamente, o resultado das últimas eleccións cambiou moito o panorama político na nosa comarca e se busca unha representación de todos os grupos políticos. O primeiro pleno deste ano comezou ás 20 horas. Na sesión tamén se votará a frecuencia dos plenos, que se manterá nunha cita cada 2 meses. A próxima sesión será en abril.